Pois pareceme moi grave. O Bloque Nacionalista Galego foi a primeira forza política en exixir o señor Conde Roa a súa inmediata dimisión, e o Bloque Nacionalista Galego demanda o señor Alberto Núñez Feijó para que cese nos seus cargos no Partido Popular o señor Conde Roa e exixa a súa dimisión inmediata como alcalde de Santiago. O señor Núñez Feijó presume de que el pode admitir que membros do seu partido metan a pata, pero que non pode admitir que metan a man. Pois ten agora unha perfecta oportunidade para demostrálo. O que fixo o señor Conde Roa é totalmente inadmisível por parte de calquer cidadán, e máxime se sostentan cargos públicos de importancia de ser alcalde de Santiago. Polo tanto, o señor Alberto Núñez Feijó ten que exixir a súa dimisión inmediata como alcalde de Santiago. E se non o fai, o que estaremos concluindo é que é complaciente con prácticas delitivas tan graves como defraudar a Facenda. Esta mesma semana sométese a debate con validación no Congreso dos Diputados un decreto de lei de medidas urxentes en materia tributaria que acompaña o proxecto de lei de orzamentos xerais do Estado, que entre outras cousas contempla unha amnistía fiscal que premia os defraudadores e incluso os exime de calquer responsabilidade penal. A suma de ambas cousas gustaríanos que non fose un claro síntoma da actitude total e absolutamente complacente do Partido Popular cunha práctica que hai que estirpar como é defraudar a Facenda.